nome é Amalia Puga, teño 23 anos e son deseñadora e hoxe estou aquí no inventario de Vespoideas. Nací na Guarda, pero ao pouco tempo, aos 2 meses, mudeime ao estranxeiro cos meus pais. Crecín en Reino Unido e Canadá e estudiei en Madrid, Holanda e Barcelona. Sempre me sentí moi identificada con a Guarda, por ser o pobo dos meus avós, por a súa tradición e cultura e por ser un lugar onde a vida sempre estuvo moi unida ao mar. Pola miña familia sempre me sentimos rodeada do galego, non teño a costume de expresarme neste idioma, pero hoxe vou tentar facelo o mellor que poida. Eu sempre fui moi curiosa, encantábame todo o que fose idear, crear e traballar coas mans. E enseguida empecéime a interesar moito polo dibuxo, o arte, a escritura, e todo isto levoume un pouco a estudiar mellor as persoas e a concienciarme de máis aspectos sociais e culturais, e isto foi un pouco o que inspiroume a estudiar deseño. Se tivese que definir os tipos de proxectos que me gustan, diría que me gusta crear pezas que conmovan, que poñan en cuestión o convencional e que afecten de maneira positiva a percepción e o comportamento das persoas. E, sobre todo, gústame diseñar para contar historias. Deseñadora sempre me chamaron a atención as tradicións, a artesanía e as culturas locais e con elas gústame crear proxectos que implementen solucións colaborativas entre as persoas e que dean visibilidade e empoderamento aos pequenos colectivos con unha historia e cultura enriquecedoras. O proxecto Entre Redes xorde aquí na Guarda, un pobo pesqueiro onde, ao longo de toda a historia, o traballo colaborativo entre mulleres foi esencial para o crecemento económico do pobo. E isto fíxome pensar na importancia dos lazos sociais entre as mulleres e como poden levar a un maior empoderamento femenino. Non importa o diferente que seixamos ou de onde viñamos, a posibilidade de comunicarnos e compartir ideas e experiencias fainos sentir máis fortes. En especial as redeiras, adicadas á confección de redes de pesca, hoxe día están en risco de extinción pola falta de relevo xeracional. Para pasar a súa profesión ás novas xeracións, deben innovar e diversificarse a través da súa artesanía. Entón, con este proxecto, cuestionome como podo, como deseñadora, axudar a colaborar para empoderar un grupo de mulleres que loitan por o futuro da súa profesión. Pódense combinar o deseño e a artesanía para axudar a manter unha tradición viva. Entón, a miña ilusión con este proxecto é incorporar as redeiras da Guarda no proceso de creación dun produto, combinando a individualidade das súas técnicas artesanais con a posibilidade do diseño e a innovación. Pois eu creo que chegamos a un punto no que somos conscientes de que consumimos demasiado e hai unha crecente preocupación por ser máis autosuficiente e buscar solucións máis a nivel local e artesanal.
sobre todo aproveitar os recursos existentes. E para isto inspireime en moitos proxectos que buscan darlle unha segunda vida ao material reciclado. E, sobre todo, isto o vin reflexado de certa forma nos povos mariñeiros, como a Guarda, que sempre tiveron recursos limitados e, por tanto, teñen como unha costume arraigada de aproveitar os materiales que teñen. Entón, isto inspiroume a crear un produto que non só evoque visualmente ou conceptualmente o concepto das redes, senón que directamente incorpore os restos das cordas que lle sobran as redeiras de montar os aparellos e así propoñendo un aproveitamento do material e un proxecto que reflexa a historia, a orixe e a identidade da técnica. Para introducirme no mundo desta artesanía, comecei investigando sobre a evolución da técnica, que, segundo me contaban os mariñeiros, estivo moi determinada polos cambios na materia prima. Nun principio, as redes eran de cáñamo e, por tanto, exixían un proceso máis laborioso de encascado, lavado, secado e todo iso. E, máis adiante, a chegada do nylon alrededor de 1960 aportou novos cambios ao proceso de traballo. O que me chamou a atención das redes foi que a nivel cromático moitos dos aparellos teñen unha gama de verdes, azules impresionante. Isto foi realmente o primeiro que captou a miña atención. E logo fixeime moito no sistema que compoñe cada corda da red. Estas redes están formadas por un conxunto de cadeas de chumbo que aportan o peso ao aparello. Estudiando estas formas ocorreuseme que pasa se substituímos estas cadeas por unha barra de aluminio ou aceiro. Isto aportaría un pequeno cambio ao material existente e permitiría a maleabilidade das cordas e podendo crear formas orgánicas a partir delas. A partir de aquí, inspirándome nos obxectos tradicionais das redeiras, como as nasas e os alabardos, fun sacando diferentes formas coas que buscaba reflexar a forma orixinal do aparello e incorporar este novo sistema da rede. As redes, como vedes, unha vez son terminadas, son recollidas sobre si mesmas, creando a forma deste aro. A idea de crear unha cadeira xorde do asento que as redeiras levan empregando ao longo de toda a historia, de amplio respaldo e baixa estatura para permitirlles traballar con unha mellor comodidade desde os aparellos do chan. Dentro do proxecto Entre Redes, o produto que chegamos a crear é o asento que se chama Bolina. É o alcume do meu tataravó, a quen chamaban así por súa habilidade para navegar, xa que navegar en bolina significa navegar en zigzag en contra da dirección do vento do mar. Co isto buscaba reflexar a costume que teñen as familias mariñeiras de identificar os seus aparellos de pesca cos alcumes e as marcas mariñeiras. E, de feito, eu teño a marca de bolina tatuada no brazo, que é a que representa a silla e o alcume do meu tataravó, o tío Bolina. Está fabricada a partir de unhas pezas de aceiro que foron corvadas aquí por unos ferreiros de unha fábrica local da Guarda que se chama Cousinox. A partir de aquí pasamos a pechar cada peza únicamente con nos tradicionais mariñeiros. Isto permite crear unha estrutura máis forte, resistente, libre de adhesivos e soldaduras e a la vez reflexa a historia e a orixe da técnica. Así que, coa axuda de Marina e o resto das redeiras, pasamos a pechar cada peza cun nó coñecido como agaza. A partir de aquí, o seguinte paso foi crear a rede do asento, que unha vez cosida foi unida á estructura da cadeira coa tradicional técnica do entrallado. E, finalmente, un dos procesos máis laboriosos foi
unir as 5 pezas para crear o asento final. Isto fíxose a partir dun nó coñecido como trinque, que é un nó empregado por redeiras ao longo de toda a historia e sirve para que as redes podan aguantar ben a forza do mar durante longos períodos. Bolina é un produto creado completamente de forma artesanal. Representa a maxia dos obxectos que están feitos a man por a emoción e individualidade coas que están feitas. Mais alá do aspecto simbólico, Bolina é un produto forte e resistente por a maneira en la que está elaborada. Ademais, pódese adaptar tanto a interiores como a exteriores. Incorpora a un colectivo de mulleres en risco de extinción e lles dá a oportunidade de innovar a partir das súas técnicas. E tamén aporta unha visión innovadora das redes, aínda que sempre mantenendo o orixe e a identidade da técnica. A hora de desenvolver o produto, un dos principais retos foi integrarme no grupo de redeiras e facerlles visualizar o concepto do produto que tiña en mente. Afeitas a traballar co aparellos a unha escala menor, a idea de construir un volumen con cordas e aceiro parecíalles un concepto un pouco complicado. Así que cada día fun propoñéndoles pequenos experimentos cos seus materiais que lles ian introducindo no proxecto pouco a pouco. E foi moi bonito ver como cada vez máis interesábanse por o produto e iban empregando os seus coñecementos para chegar a solucións. O proceso de investigación e elaboración do produto de Bolina durou preto de 2 meses. Unha das partes máis complexas do proxecto diría que foi chegar a materializar un produto a partir da idea que eu tiña en mente. Pero a verdade, unha vez comecei a traballar coas redeiras, fixéronme sentir como en casa. A súa colaboración e ilusión polo proxecto fixo que a elaboración da cadeira foise máis sinxela do que eu teña en mente ao principio. Tanto Marina como Carmiña e Lidia involucráronse moitísimo no proxecto e tamén hubo moita participación por parte dos pescadores e mariñeiros da zona que se achegaron e, al final, tamén acabaron aportando solucións ao produto. Unha das cousas que máis me sorprendeu foi a boa acollida do proxecto en xeral, tanto por parte dos profesores como outros artesáns e diseñadores e tamén nas ferias. Isto fíxome ver que hai unha tendencia por volver aos orixes. Despois, encheunos de orgullo ver a repercusión que tivo o proxecto. Na miña universidade en Barcelona, o proxecto foi premiado por mellor traballo de final de grau dentro da categoría de Deseño para a Sociedade. Pouco despois estiven aquí coas redeiras no 14 Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia. En Barcelona tiven a oportunidade de participar en 2 ferias de sostenibilidade e innovación. Unha delas é o Museo de Deseño de Barcelona e outra que era unha feria de artesanos en unha nave que se chama Naubostik e o evento era o Crafts Now. Fai pouco o Enterredes recibiu o premio de un concurso organizado por la Embaixada de Italia para poder exponer na Feria de Diseño de Milán e colaborar con unha empresa de mobiliario de exteriores italiana que se chama EMU, que agora mesmo está facendo un prototipo do asento. Dende que coñecí as redeiras, mantivemos o contacto e se creou unha moi boa amizade e actualmente sigo colaborando con elas coa idea de que podan seguir innovando e creando a partir da súa técnica e tamén coa idea de darlles máis visibilidade ao seu traballo. Creei un logo inspirado nas marcas mariñeiras e agulla tradicional. Esta semana as redeiras estrearon unha nova identidade gráfica e conta de Instagram onde iremos subindo contido sobre os seus materiais, técnicas e futuros proxectos nos que estamos a traballar. Esta conta chamase @redeiras.atalaya. Por exemplo, estamos estudiando a idea dun bolso de deseño ecolóxico e sostenible creado tamén a partir da técnica tradicional do entrallado.
De outra banda, estamos coa idea de aproveitar algúns dos obxectos que as redeiras xa fabricaban antes de artesanía, por exemplo, unos broches de madera que representan a agulla tradicional súa, están feitos a man por elas e incorporan o fío orixinal da pesca das lampreas. Coñecer as redeiras e o seu traballo aportoume unha nova visión do deseño e da artesanía. Realmente isto fíxome ver como o novo a veces está en botar unha mirada atrás e aprender da xente que leva practicando unha técnica, unha tradición toda a vida.